Buenos días, donas e señores, gran comendador da encomenda do cocido de Lalín, comendador de honra, señor presidente da Xunta de Galicia. Imos a dar lectura dos postulantes a comendadores do ano 2026. El primero de ellos, licenciado en Medicina y Cirugía por la Universidad de Santiago de Compostela, realizó la formación en cirugía torácica y trasplante pulmonar en el Hospital Universitario de La Coruña y luego hizo estancias formativas en 3 hospitales de Estados Unidos para aprender la cirugía torácica mínimamente invasiva. En el año 2010 desarrolló la cirugía torácica uniportal, siendo el primer cirujano del mundo en operar cáncer de pulmón a través de una única incisión de 3 centímetros. Desde entonces ha viajado por todo el mundo expandiendo la técnica. Hasta la fecha ha operado ya en 141 países, lo cual supone un récord en la historia de la medicina. En Shanghai Pulmonary Hospital es el centro torácico más grande del mundo, con 30.085 resecciones pulmonares mayores realizadas solo en el año 2025 y ha sido pionero a nivel mundial también en cirugía sin intubación. En septiembre del 2020 da un paso más allá y desarrolla la cirugía robótica uniportal, siendo el primer cirujano del mundo en operar un tumor pulmonar de forma totalmente robótica con el robot Da Vinci, usando una sola incisión. En abril del 2025 llevó a cabo la primera cirugía torácica transcontinental del mundo, operando un paciente con un tumor pulmonar localizado a 8.000 kilómetros de distancia, un hecho histórico. Se imaginan que tiene un currículum y una trayectoria profesional única en el mundo, que hoy no podemos resumir aquí en esta presentación, pero sí decir que en el año 2023 creó la fundación que lleva su nombre y desarrollan la primera unidad móvil del mundo equipada para realizar cirugía mínimamente invasiva en países en vías de desarrollo. En agosto del 24 se llevaron a cabo las primeras misiones en Ghana, África y luego en 2025 en Sierra Leona. Damos la bienvenida y un fortísimo aplauso al que va a ser pregonero de la presente edición y próximamente comendador de la encomenda do cocido de Lalín, el doctor don Diego González Rivas. Buenos días a todos, é un honor estar aquí. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendantes. Impón a capa do Miguel Santalices e procede o nomeamento o gran comendador da encomenda, don Xosé Crespo. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te comendatorem nominamos. Bienvenido. Ahora tienes que firmar allí y después dis unas palabras breves. Sí, aquí. A ver como manexa o El estadullo, mecanismo es así para todos, ¿vale? que aquí non é a distancia, isto é en directo. É a última tecnoloxía que se implantou aquí en Uniportal. Importada. Fortes aplausos. Bueno, primeiro agradecer a Alcaldía de Lalín e as autoridades por estar presentes neste acto e a toda a xente de Lalín por vir aquí e de outras partes de Galicia e de España. É para mí un honor recibir este recoñecemento e poder ser pregón desta tradición e desta festa tan importante para os galegos e para todos os españoles. Tiven a sorte de chegar a tempo porque onde estaba en Afganistán operando nunha misión me cancelaron o voo e a opción que me daban era chegar hoxe a Madrid. Imaginaros a miña decepción, a miña preocupación por fallar a toda esa xente que está aquí
pois, como eu sou unha persona inquieta, non me dou por vencido nunca, pois busquén todas as alternativas posibles por haber, e ao final non sei como fixen, pero facendo 4 voos, cheguei onte a Madrid. Así que o meu compromiso era estar aquí, por suposto, con todos vos, e recibir este, bueno, pues, recibir este nomeamento e poder disfrutar do día de hoxe, que pois, é moi importante para min como galego, porque, como ben sabedes, eu levo o nome de Galicia por todo o mundo, con moito orgullo, síntome galego sempre. Alá onde estés, a Galicia sempre por diante. Así que, nada, pois, moitas grazas a todos, e espero que disfrutemos todos moito do día. La siguiente comendadora, premio a la ejemplaridad del Club Rotario de Madrid Puerta del Hierro. Premio Niños de Europa de manos de Lady Di, recibido en Londres en el año 1992. Medalla Ande, Garbanzo de Plata 2000 por su valor y coraje. Joya de Madrid 2001 como ejemplo de paz y de convivencia. Premio Nacional Valores Educativos Colegio Mayor San Pablo. Micrófono de Plata por su libro Saber que se puede. Premio Isabel Ferrer. Gran Premio y Gran Cruz al Mérito Humanitario. Premio Fundación Miguel Ángel Blanco a la Convivencia. Premio Mujeres Comprometidas de la Comunidad de Madrid. Premio Coraje Cívico por el Observatorio Internacional de Víctimas del Terrorismo. Antena de Oro 2012, entre otros. Fue nombrada Mujer Líder del Año en New York Summit en el año 2018 y una de las 25 mujeres más influyentes en España en el año 2019. Madre de 3 hijos, licenciada en Comunicación Audiovisual, Humanidades y Psicología. Conocida desde que sufrió, junto a su madre, un atentado y ambas sufrieron amputaciones. Supo que su vida iba a estar orientada a ayudar a quienes, como ella, tuvieran que superar cualquier barrera. En la actualidad trabaja como escritora, conferenciante, transmisora de valores, periodista de opinión en prensa, radio y televisión y colabora con numerosas organizaciones que defienden la libertad, la paz y los derechos de los más desfavorecidos. Hablamos de doña Irene Villa. Pues muchas gracias. Muchísimas gracias, qué honor. Xuro defender o cocido de la LIN e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendadores. Muchas gracias. Impón a capa don Ignacio Picatoste, presidente do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Autoritate quam mi cuestiones dignitas concedit, ti comendatrice nominamos. Bienvenida. Ahora a firmar allí. Bueno, que es un honor de verdad estar aquí con vosotros. Habéis escuchado un montón de premios que a mí me siguen abrumando, pero para mí el premio es estar aquí hoy, comer el cocido de la LIN, que llevo años queriendo venir, ¿verdad, alcalde? Con mis hijos, que son fans además de Luis de la Fuente, que querían venir a conocerle, a comer, que Galicia la llevamos en el alma y en el corazón, porque nos encanta disfrutar, somos supervivientes de una bomba y por eso disfrutamos por quienes no pueden hacerlo porque les asesinaron, y de verdad que esto lo llevamos siempre pues a aprovechar cada instante, cada momento. La vida es un auténtico regalo y esa es nuestra misión, hacer que a los que hemos sobrevivido y los que estamos aquí nos brillen los ojos y disfrutemos de la vida. Y Galicia es el lugar perfecto para ello. Muchísimas gracias.
Naceu no concello de Silleda, fillo de migrantes, dende os 8 anos residindo na Estrada, casado con Dolores Seco e pai de 2 fillos, licenciado en Filoloxía Galega, posgrado en máster en Administración Local pola Universidade de Santiago de Compostela, realizando estudios de Dereito e diplomado en Música polo Conservatorio de Santiago de Compostela. Secretario da Fundación Neira Vilas, da Fundación Castelao, da Fundación Cultura da Estrada, secretario do Premio García Barros, representante do Concello na Fundación Antón Losada Diéguez, membro do Comité de Seguimento do Premio Xornalístico Raimóndez Portela e membro da Comisión de Seguimento do Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia. Na actualidade, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia e secretario da Fundación Galicia América. Ten impartido conferencias e relatorios por todo o mundo proxectando a lingua galega e o estudo da mesma, sobre todo nos Estados Unidos e en Asia. Promoveu o dominio galego para internet.gal, a creación do portal xurídico galego, así como o plan de dinamización da lingua galega no ámbito socioeconómico, o plan da mocidade e o proxecto Galicia Nomeada. Falamos de don Valentín García Gómez. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendadores. Imponlle a capa o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Autoritate coa mil cauciones dignitas concede, te comendatore nominamos. Benvido, Valentín. Vai firmar. Moitas gracias. Pois, en primeiro lugar, saudar ao alcalde de Lalín, ao presidente da Xunta de Deputación, ao alcalde de Lalín, á corporación, aos meus compañeiros comendadores xa neste territorio dos afectos que é Lalín, que é a comarca do Deza, cando me outorgades unha das decisións máis poderosas que se poden ter en Galicia cando falamos da tremendo potencial gastronómico que temos, o tremendo potencial de atracción que temos neste ámbito. Para min, o cocido formou parte sempre desa médula espiñal da nosa forma de ser, da nosa forma de ter unha interlocución co mundo inteiro, é unha forma de atraer a xente de todo o mundo que admira este plato e que admira esta comarca pola bondade e pola xenerosidade que temos. Como xa se dixo aquí, son nacido en Silleda, vivo na Estrada, teño moitísima familia en Lalín, estou aquí sempre no medio de amigos e, polo tanto, considero-me tamén un produto desta comarca tan rica, tan potente, que hoxe honrades tamén ca vosa presencia e que nos honrades, por suposto, con esta capa e con este recoñecemento. Feliz, como sempre, de estar con vos, como digo, neste entorno tan afectivo e dunha vida tan afectuosa e tan cariñosa e, en definitiva, por ter nacido, como diría un dezán ilustre, Xosé Neira Vilas, por ter nacido neste anaco do mundo. Graciñas por facer parte dele. O seguinte comendador naceu en Val de Sangorza, no municipio da Golada. Dende moi novo amosou unha forte curiosidade polo funcionamento das cousas e unha clara vocación polo mundo técnico, iniciando a súa carreira profesional como electricista a finais dos anos 70. En 1986 fundou Electricidade e Automatización Mejuto, en 1992 impulsou a creación de Megodeza, hoxe un referente no deseño e desenvolvemento de sistemas de refrigeración industrial, instalacións frigoríficas e solucións de alta eficiencia enerxética. Ao longo da súa carreira promoveu un modelo empresarial baseado na innovación, a sustentabilidade e a eficiencia enerxética, liderando proxectos industriais de gran envergadura. Conta con varias patentes e proxectos I+D+I, e a súa labor foi recoñecida con diversos premios e distincións en innovación tecnolóxica, entre eles recentemente outorgado pola EIFIT de Madrid.
Comprometido coa transferencia de coñecementos, participou como relator en congresos e xornadas técnicas, así como en ponencias e encontros académicos en universidades e centros de enxeñaría, entre eles a Universidade Politécnica de Madrid. Estamos falando de don Ramiro Mejuto Pumar. Buenos días. Me prometo defender o cocido de Lalín e adquirir o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores. Impón a capa dona Paz Pérez Azorei, tenente de alcalde do Concello de Lalín. Autoritate, quam mi coctionis dignitas concedit, te commendatore nominamos. Benvido, Ramiro. Firmar, toca firmar. Bos días. Quixera comenzar saudando as autoridades presentes, aos meus compañeiros comendadores, a miña familia, amizades e a todos os veciños que nos acompañan. Desexo expresar, en primeiro lugar, os máis sinceros agradecementos ás autoridades por terme convidado a formar parte como comendador desta gran ceremonia da 58ª edición do cocido de Lalín, así como os equipos que integra o Grupo Mejuto por o seu esforzo e dedicación. Este nomamento supón un profundo orgullo para min e para toda a miña familia e quería agradecerlle moi especialmente a miña muller o seu apoio e a colaboración constante, os cales foron fundamentais para hoxe poida atoparme nesta grata e honorable circunstancia. Son plenamente consciente da enorme repercusión desta feira e dos múltiples beneficios que aporta a Lalín, non só desde o punto de vista gastronómico e cultural, senón tamén social e económico. Por iso, espero sinceramente estar á altura da distinción que se me concede e non defraudar as expectativas de quen decidiu incluirme acompañado de eminentes persoas de tan diferentes disciplinas. Alégrame igualmente que a organización considere oportuno dar visibilidade a través da miña persoa ao empresariado desta comarca, que con esforzo, constancia e traballo diario trata de xerar prosperidade e oportunidade para a nosa terra, incluso en tempos que non son sempre favorables. Confiamos en que os dirigentes locais, regionais e nacionales acerten na adopción de medidas que faciliten a nosa labor sempre en beneficio de toda a sociedade. Gracias, moitas gracias. Concejal, delegada de Turismo del Ayuntamiento de Madrid, secretaria general de la Unión de Ciudades Capitales Iberoamericanas y concejal presidente del Distrito de San Blas Canillejas. Nacida en Madrid, licenciada en Ciencias Empresariales por la Universidad Complutense de Madrid, con especialización en Dirección Financiera y Contabilidad. Además, estudió el programa de liderazgo para la gestión pública del IES Business School. A lo largo de su carrera profesional ha desempeñado diversos cargos, entre los que destaca el de Directora General de Turismo de la Comunidad de Madrid. Ha formado parte del Departamento Financiero de Dragados y Construcciones y ha sido profesora en cursos de la Cámara de Comercio de Madrid. Hablamos de doña Almudena Maillo. Impone la capa doña Paloma García Romero, concelleira no Ayuntamiento de Madrid. Prometo defender el cocido de Lalín y adquiero el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores. Ahí.
Moi ben. Autoritate coa mil cuestiones dignitas concedit, te comendatrice nominamos. Bienvenida. Gracias. Voy a firmar. Pues muy buenos días. Saludar primero, presidente, alcalde, querido escribano, notario. Muchas gracias por pensar en mí para este honor, este reconocimiento y además hacerlo de la mano de grandes compañeros comendadores como tenemos hoy aquí. Como concejal de Turismo de Madrid llevo años promocionando el cocido madrileño y ahora pues asumo esa responsabilidad de promocionar también y difundir el cocido de Lalín, entendiendo que el cocido es mucho más que un plato. Es una identidad, es una emoción, es una forma de hacer las cosas que nos hace únicos y diferentes y es lo que tenemos que promocionar como destino. Y como orgullosa madrigallega, como nos gusta llamarle al presidente de la Xunta, comparto además este honor con el alcalde de Madrid, don José Luis Martínez Almeida, y con Paloma García Romero. Y con esta emoción seguiré compartiendo la pasión por defender que la gastronomía es algo que nos une y une siempre puentes entre ciudades, entre destinos, y que tenemos que defender como algo propio y único y diferente en el mundo entero. Con ese compromiso, me comprometo también a volver aquí, también con mis hijos, para que puedan conocer este gran plato que es el cocido de Lalín. Muchas gracias. Y atención al próximo nombramiento que nos va a transportar a nuestra infancia. Escritor, pintor y coleccionista, nacido en Cambados, desde el año 1994 preside la Fundación Raquel Chávez, entidad dedicada a la investigación y recuperación de juegos y juguetes antiguos y de colección para el estudio y divulgación desde una perspectiva cultural pedagógica, además de las propiamente lúdicas. En 1995, la Fundación organizó en Vigo el 4º Congreso Estatal de Ludotecas. En el 97, en Madrid, las primeras jornadas culturales sobre el juguete español. En 1999, en Alicante, ejerce como ponente y colaborador del 2º Congreso Internacional del Juguete y de la Infancia. Cabe destacar que entre el 97 y el 2006, don Antonio Chávez fue director y coordinador del Museo Castellano Manchego del Juguete y desde el 2006 coordina el Mugaín, Museo Galego da Infancia en Vigo. Lalín tiene cocido, pero también tiene un gran museo del juguete desde el año 2021, en el Pazo de Liñares, con fondos cedidos por nuestro nuevo comendador, don Antonio Manuel Chávez Cuiñas, que según sus propias palabras se trata de una cápsula del tiempo presidida por la idea de concepto abierto. Y tamén, según as palabras del conselleiro Román Rodríguez, é a crónica emocional de toda unha xeración. É un tesouro patrimonial, material e inmaterial, que permite reforzar a narrativa identitaria de Galicia a través das nosas infancias. Con todos vostedes, don Antonio Manuel Chávez Cuiñas. Impón a capa don José María Barreiro, cartelista da presente edición da Feira do Cocido. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores. Autoritate coa mi cuestiones dignitas concedi, te comendatore nominamos. Benvido. Vai firmar ali. Unha visita moi recomendable ao Museo do Xuguete, algo verdadeiramente espectacular, sorprendente, moi recomendable para ir con toda a familia e disfrutar das grandezas que ten tamén o Concello de Lalín, a parte do propio cocido. Presidente, alcalde, comendadores, amigos, veciños, autoridades, familia, vai ser que me esqueza.
Estou recén chegado hai unhas horas de Portugal, concretamente de Ponte de Lima, onde onte remataba o primeiro Congreso Internacional do Brinquedo. E ali, para min, foi un orgullo o poder representar ao Museo Galego do Soquete que temos en Lalín. E digo temos porque considérome de Lalín, porque así, ademais, me deron a benvida hai agora 5 anos, un 21 de agosto, e esa para min é unha emoción que vou a levar sempre comigo. Teño que dicilo, para min é unha honra e un orgullo levar ahora comigo o ser comendador do cocido de Lalín. E vou vos dicir, ademais, por qué? Porque hai que ter sempre 3 cousiñas, non? E eu dicía ao principio que falaba de min que son pintor e escritor. Mirar, é curioso. Como pintor, hai máis de 40 anos, ganei o premio do cartel do Albariño, que foi o cartel, e ten que ver co viño, esas veces do que estou falando. Nesa mesma época, no Grove, fui premiado como escritor co premio de periodismo da Festa do Marisco. E agora, xa para poñer a coroa e a guinda, ser o que son a partir de hoxe, para min é o máis grande. Grazas, Lalín. O seguinte postulante a comendador foi recoñecido no ano 2022 coa Medalla Galicia de Investigación na área de Física, Matemática e Ciencias da Computación. Foi colaborador no Ministerio de Educación e Ciencia para a creación do Laboratorio Internacional Ibérico de Nanotecnoloxía de Braga, membro do Comité de Expertos do Goberno Galego sobre a COVID-19 e membro da Comisión de Expertos do Goberno de España para a reforma da hora oficial. Ademais, é presidente da Comisión Deontolóxica do Colexio Oficial de Físicos de España dende o ano 2021. Activo comunicador ben coñecido por todos nós na radio, prensa e televisión, todos lembrarán o programa Conciencia, escritor e traductor de obras científicas, conta co Premio da Crítica de Galicia e Premio da Cultura Galega na modalidade de proxección exterior. No ano 2023, acadou o Premio da Confederación de Sociedades Científicas de España a difusión da ciencia, sendo o único físico que o acadou nos 20 anos de historia do galardón. Na súa vida máis persoal, é un amante do Camiño de Santiago cara a Fisterra e acérrimo defensor do seu paso pola ponte de Brandomil. Se me permite un pequeno apuntamento, un pequeno consello, o profesor Jorge Mira, se consegue o do cambio da hora, que non nos quiten a siesta. Con todos nós, don Jorge Mira Pérez. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano e, a ser posible, na compañía dos comendadores. Impón a capa dona Belén Xestal Ares, xornalista e directora de comunicación do Grupo Plexus. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te comendatorem nominamos. Benvido. Vai firmar a lei. Eso é enfrentarse á nanotecnoloxía. Sabe o gran comendador a ilusión que me facía isto. De feito, para firmar co estadullo, que como viron fago ben, estive practicando toda a semana co pau da escoba. Vale? É que me fascina isto, o sea, as palabras en latín, esa espada cuchara, a capa, a voz de Xacobe Pérez Paz, por favor. Vir aquí e sair capado pola amiga Belén Xestal. Vale, isto é tremendo, pero funciona como un reloj. Isto é froito do equipo que ten o alcalde, que é un equipo que traballa reo, eu coñezos ben. Esa tensión é fastidiada, pero Crespo consigue que a xente traballe e non teña estrés. Fixádevos na comida, cando rematemos, vai ser a última mesa que se libre.
Entón, parabéns por ese bo clima que tes de xente. Considero isto un premio. Vou no poñer no currículum. Y como se suele decir, la categoría de un premio es proporcional a la categoría de los premiados, que es elevadísima. Quiero manifestar mi respeto y admiración por las trayectorias vitales de las personas con las que voy a tener ahora el honor de sentarme. Para mí es un honor sentarme a vuestro lado. Es un honor formar parte del grupo que tengo enfrente y a mí, ya os digo, es un día muy especial. Por supuesto, vou ser prescritor do cocido, pero non só por estar aquí, senón porque eu son hipocondríaco como o alcalde. Fixadevos que o alcalde nos comendadores sempre pon un médico. O sea, tocou a Diego, pero sempre pon un médico. Os hipocondríacos sabemos que a saúde dunha persoa é proporcional ao que come. Fai tempo, fixe un análise no Instituto Nacional de Estatística para ver quen eran os concellos que tiñan maior cantidade de centenarios. Sabemos que España é un dos países con máis centenarios do mundo. Galicia é a comunidade autónoma que ten máis centenarios en España. Somos uns privilexiados e temos un nivel de vida que non nos damos conta, pero que ao mirar aí vin que dos grandes concellos Lalín era o primeiro por centenarios. Non sei se hai aquí alcaldes do Deza, supoño que sí, saían tamén varios concellos do Deza. E, polo tanto, debo intuir que algo hai aquí no kilómetro cero e no arredor do kilómetro cero que fai que aquí a xente pois viva máis. Así que aí estarei. Bo día, moitas grazas. Viva Lalín e viva o cocido. Moitas gracias. A seguinte comendadora naceu en Pontevedra, muller todoterreo, nai de 4 fillos, 2 mozas e 2 pequenos xemelgos, traballadora incansable, cunha xenda imposible para a maioría, absolutamente viable para ela, licenciada en Dereito e funcionaria de carreira de Administración Local con habilitación de carácter nacional, na subescala de Secretaría Intervención e subescala de Secretaría de Entrada. Exerceu como secretaria interventora no Concello de Lousame, secretaria nos Concellos de Tui e Mos e tesoureira no Concello de Marín. Entre o ano 2010 e 2015 foi directora xeral da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Do 2015 ao 23, xefa da área provincial do Instituto Galego de Vivenda e Solo en Pontevedra. Entre o 23 e o 24, xefa territorial de Infraestructuras e Mobilidade en Pontevedra. Unha muller que adora a súa nai e añora o seu pai. Unha muller volcada nun reto, construir máis e máis vivenda pública, alo menos 4.000 ata 2028, é unha conselleira que lle gusta explicar e non escatima en tempo para facelo con rigor. Lamentamos, pois claro, con Crespo non lle queda nada. Dende abril do 24 é conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia, unha magnífica conselleira e a partir de hoxe tamén será unha magnífica comendadora do cocido de Lalín. Falamos de dona María Martínez Allegue. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo alo menos unha vez ao ano e, se posible, en compañía dos comendadores. Impón a capa don Luis López Dieguez, presidente da Diputación de Pontevedra. O único que polo botón. Moi ben. Autoritate qual mi optionis dignitas concedit, te comendatrice nominamos. Benvida, María. Vai firmar ali. Moitísimas gracias. Sempre é un placer voltar a Lalín, pero hoxe, dende logo, o placer é dobre.
Tiven a honra e o privilexio de poder facer a ofrenda a Virxe das Dores e hoxe teño a honra de levar conmigo esta capa de comendadora do cocido da man do gran comendador, da man do alcalde, da man de Pepe Crespo. Por tanto, solamente podo dar as gracias por formar parte desta embaixada que pone en valor esta festa de interese turístico de Galicia, festa de interese turístico nacional, festa de interese turístico internacional, que cumple nada menos que 58 anos, e que ensalzar a nosa gastronomía, ensalzar o cocido, é grande, dende logo o cocido é un manxar, está claro, pero é moito máis que iso. Eu penso que dos platos máis completos que temos, a súa pataca, o grelo, o garabanzo, as distintas partes do porco, a carne de tenreira, todo cocido, a lume lento que fan esa sinfonía de sabores que dicía o gran Álvaro Cunqueiro. Dicía que máis que un manxar, porque degustar un cocido é sentarse cos amigos, sentarse coa familia, dialogar, coordinar, sumar. E iso é o que temos que facer as administracións públicas. Temos que sumar, temos que cooperar. E, dende logo, o Concello de Lalín é un concello exemplar nese eido. Cooperaremos e colaboraremos, dende logo, dende o Executivo galego, en a parte que me corresponde en materia de vivenda e en materia de infraestructuras. De feito, construiremos vivenda pública gracias á xenerosidade do Concello de Lalín, que cedeu parcelas onde poder construir. Por lo tanto, e remato xa, simplemente agradecendo inmensamente este privilexio de formar parte desta familia e dando a noraboa ao alcalde, a toda a veciñanza e a todos os que organizades esta festa e agora a disfrutar da mesma e a comer o cocido. E damos paso xa ao último comendador do capítulo xeral da encomenda 2026. Naceu en la localidad riojana de Haro, fue lateral izquierdo del Athletic Club, también del Sevilla Fútbol Club, de nuevo regresó al Athletic Club y por último en el Deportivo Alavés. En sus últimos años en activo decidió que su futuro se encaminaría a los banquillos. A partir de 1997 y durante 3 temporadas dirigió el Portugalete. En mayo del 2013, tras hablar con Iñaki Sainz, se convirtió en entrenador de las categorías inferiores de la Real Federación Española de Fútbol. En 2015, con la Sub-19, se convirtió en campeón de Europa de las categorías tras vencer a Rusia en la final 0-2. En junio del 2018 ganó la medalla de oro de los Juegos Mediterráneos con la selección Sub-18 y con la selección Sub-21 conquistó el Europeo de Italia en 2019. Desde diciembre de 2022 es el seleccionador nacional absoluto de España tras suceder en el cargo a Luis Enrique, tras la eliminación de España en Qatar 2022. 38 partidos, incluido su debut en un encuentro amistoso en junio de 2021, siendo todavía seleccionador sub-21. En junio de 2023, la selección de Luis de la Fuente logró el triunfo en la final de la UEFA Nations League ante Croacia. Y un año después, en julio del 2024, España ganó 2-1 a Inglaterra en la final de la Eurocopa en Alemania. Hace un par de semanas, el equipo que dirige Luis de la Fuente disputó su tercera final de manera consecutiva, aunque finalmente fue la selección portuguesa quien se impuso en la tanda de penaltis. La selección que dirige Luis de la Fuente ha conseguido superar el récord de partidos oficiales imbatidos, un total de 30 partidos. Recibamos con un fortísimo aplauso a don Luis de la Fuente. Ahí, perfecto. Primero a jurar. Don Luis, Falló. a jugar. Culpa mía. Aquí todo el mundo jura, ¿eh? ¿Será que- A jurar. Buenos días. Juro defender el cocido de Lalín y adquiero el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores. Y ahora lo capa don Alfonso Rueda, presidente de la Xunta de Galicia. Pues ya ven que ya está un pouco ladeada. Aí. A máxima autoridade aquí é o alcalde.
estamos en la LIN. Autoritate quam mi cautionis dignitas concedit, te commendatorio nominamos. Bienvenido, Luis. Ahora firmar. Te toca firmar. Bueno, voy a ser breve. Buenos días, presidente, alcalde, autoridades, comendadores, amigos y amantes del buen cocido y de esta fantástica tierra, Galicia, donde hoy tengo el honor de encontrarme. Es un orgullo estar con todos vosotros y pasar a formar parte de la encomenda do cocido, de la que hoy me habéis hecho el honor de admitirme como un miembro más. Siento una profunda emoción al recibir este nombramiento como encomendador del cocido de la LIN y quiero aprovechar la ocasión para mostrar mi más sincero agradecimiento por abrirme las puertas de esta noble entidad, donde tradición, cultura y pasión por la gastronomía se entrelazan con la historia viva de esta tierra. No solo estoy aquí para recibir esta prestigiosa distinción, sino para transmitiros mi compromiso para aportar mi granito de arena como embajador del cocido de la LIN con todo lo que ello significa. Además de proclamar la bondad de todos vuestros productos y mostrar al mundo la importancia de una cultura, aquella que rodea el buen comer. No solo se trata de valorar la elaboración del cocido como tal, sino de dar voz a todo lo que representa este legado. La matanza tradicional del cerdo, también en mi tierra es muy importante, y todas las tareas relacionadas con esta ancestral actividad. La paciencia, el cariño, el mimo, a la hora de elaborar todos los productos derivados del cerdo de todas las personas que participan en ellas. Estas costumbres son símbolos de nuestra identidad, de nuestra cultura, que generación tras generación se ha ido transmitiendo y que han servido de nexo de unión para familias, amigos y distintas comunidades. En este año que se celebra la 58ª edición de esta feria, ha cambiado muchas cosas y evolucionado desde sus orígenes, pero lo que sigue inalterable es el amor y el mimo con que se elaboran estos maravillosos platos. Por todo esto me comprometo a llevar este título con el máximo respeto, orgullo, compromiso y alegría, defendiendo los valores que representa y compartiendo con el mundo la excelencia no solo de nuestros productos y gastronomía, sino de algo mucho más importante, que es la calidad humana de nuestras gentes. Por todo ello, muchas gracias y viva la Feria del Cocido de la LIN. Un placer. Querido presidente, gracias unha vez máis por presidir a Feira do Cocido de la LIN, que sin dúbida é unha das máis importantes de Galicia e de España. Creo que desde que teño uso de razón e que se puxamos a capa, creo que nunca faltaches a unha Feira do Cocido. Así que moitas gracias por a túa presencia sempre neste evento que para nós é algo máis que unha festa gastronómica, é unha seña de identidade xa do noso povo. O mesmo digo do presidente da Deputación e da Corporación que nos acompaña hoxe aquí. A verdade é que sabedes que nós utilizamos a encomenda do cocido para facer novos fillos adoptivos. Este ano 9, non son poucos. E tamén para que, no fondo, e na forma, pois teñan en conta que la LIN existe nas súas vidas e, polo tanto, nestas múltiples disciplinas que hoxe vimos aquí, pois nos boten unha mao. Nos boten unha mao non á Feira do Cocido solo, sino a este Concello que se esforza ano tras ano por sacar a cabeza, que é difícil nos mundos que corren, onde hai tanta tecnoloxía, e nos ainda utilizamos un estadullo para firmar, pois ás veces dá moitísimo traballo sacar a cabeza, presidente, porque nós non vivimos de ningunha cidade. Somos un concello que estamos equidistante de dúas, como son Ourense e Santiago, e despois hai concellos de máis de 20.000 habitantes, pero que están pertiño dunha gran cidade. Das que teñen así vida propia, de máis de 20.000 habitantes, en la LIN e a Estrada. Somos os que nos intentamos sacar o mellor posible para poder facer un sitio onde vivir e onde traballar e onde disfrutar, porque tamén hai que tener en conta que estes sitios máis pequechos para vivir a vida se cadra son mellores que os grandes. Os grandes non sempre son os mellores para ter unha vida plácida e tranquila nun mundo tan axitado como levamos. Eu, despois dos currículos que dixo Xacobe,
non quero afondar máis porque xa vedes que son todos uns excelentes comendadores. Xa vedes que son todos grandes cracks nas súas especialidades. E nós o que queremos é, cada encomenda do cocido, agradecerlle que estén hoxe aquí, disfrutando do día. Había incrédulos que pensaban que hoxe non iba a sair o sol. Eu estou no vendo por ali por baixo. Decían, despois de ver unha semana que a cousa parecía bastante tráxica, algún hasta se cachondeaba dos ovos de Santa Clara. Xa vedes que non é ningún cachondeo, senón que se tes fe no que sexa, en todos os órdenes da vida, ás veces as cousas van saindo. Solo compramos o tempo, a negociación que temos con Santa Clara é hasta as 5 da tarde que cando acaba o cocido. Despois cada chove, pero despois xa podemos temos algo tomado e xa podemos aguantar mellor. Queridos comendadores, la verdad, Irene, es que para mucha gente eres un referente y para mí también. Llevamos años intentando que vengas y tú me dijiste, bueno, un día, si puedo, voy al cocido de la LIN. Y yo, pues bueno, pues a ver si puede algún día. Y me había ya, no olvidado, sino, bueno, no la quiero molestar más porque si no ya parezco muy insistente. Y me llamó ella para decir que este año sí quería ser comendadora de cocido. Por lo tanto, Irene, muchísimas gracias. Para nosotros es un ejemplo de superación y eres realmente, digamos, digna de admiración por las generaciones presentes, por la generación presente y por las futuras, porque realmente tu ejemplo nos da ánimo a muchos para seguir luchando en la vida. Así que muchísimas gracias por estar hoy aquí. Es un honor. Valentín ya es como de la LIN. No lo podemos empadronar, que está aquí el alcalde de la Estrada y entonces a lo mejor se cabrea, pero sí ya es casi como un lalinense más. Él ya visteis que nació en Silleda, pero hizo su vida en la Estrada y sin duda para nosotros Valentín es más que cuando tenemos cualquier problema que tiene que ver con él, pues siempre se va a pasar ao galego. Me disculpáis, porque el galego se entiende, si un pouco de Luis, así de tranquilidad, pues se entiende, ¿no? Si me permitís. Gracias, Valentín, por facer o esforzo día a día. Moitas cousas das que dá traballo conseguir as teñamos. Sin duda, Valentín é unha persoa que eu admiro moito, teño unha admiración persoal, porque é destes galegos actuais que son galeguistas e que, como moitos de nós, o propio Alfonso Rueda, e moita xente que pensamos que o galeguismo é nin máis nin menos que ver o mundo con ollos galegos. Que non é mellor nin peor, é distinto, porque a según, e tamén dependendo das circunstancias, e con bastante sentido común, intentamos ir pola vida e interpretar a vida desa maneira. Valentín é un deses exemplos de galeguismo armónico que, de algún xeito, o que pronostica é que eso é o que nos gustaría a moitos que fora Galicia. Así que moitísimas gracias porque o tes máis que merecido. Levo varios anos intentando caparte, pero non te deches nunca a capadura hasta este ano. Así que moitísimas gracias, Valentín. Para nós eres un adoptivo de la LIN, o mismo que todos vos. Ramiro Mejuto é un fenómeno este rapaz. É un exemplo de empresario emprendedor. Naceu na Golada, aquí nun concello aquí ao lado de la LIN. Saleu todo do seu esforzo e do seu traballo. Única e exclusivamente do seu esforzo e da súa mente privilexiada. É capaz de coller un invento de calquer enxeneiro e melloralo e convertir rapidamente unha máquina para desconxelar pescado non sei cantas toneladas por hora, pero ao mesmo tempo fai as naves de maduración de plátanos máis importantes de España, pois fixo as el. En definitiva, que lle dá a todo o que teña que ver con eses trebellos que tamén manexa el e que hoxe necesitamos tanto na vida moderna. Querido Ramiro, moitas gracias por o teu exemplo. Os empresarios de la LIN síntese moi orgullosos. De feito, cando te nomeamos comendador do cocido, pois moitos empresarios chamaronme para agradecermo. Así que sepas que tes no ambiente empresarial de la LIN moi vos amigos. Así que moitísimas gracias por formar parte desta encomenda do cocido e sigue inventando, porque este señor pode facilmente ser o noso particular Leonardo da Vinci, porque lle dá absolutamente a casi todo. Querida Almudena, Madrid es una plaza importante para nosotros. Vivís mucha gente allí y eso es tremendamente importante. Tenemos grandes comendadores de Madrid. El alcalde es comendador. Paloma, que creo que es de las pocas, junto con Ana Pastor, que nunca faltó a una encomienda del cocido.
Y yo recuerdo que no tenía mucho trato contigo, solamente a través de nuestro embajador, que gana mucho dinero porque no se lo pagamos, pero que lo cobraría, pero no lo puede cobrar, que es Andrés Ramos, que es un embajador plenipotenciario que tenemos los de la LIN en Madrid y que nos ayuda en muchas cosas y lógicamente, como tiene mucho trato con vosotros, pues lo utilizamos siempre de ayuda. Y recuerdo que estábamos los de la LIN, como decimos aquí, como un ratón en la cima de un queso. Estábamos felices porque nos acababan de conceder la internacionalización de la Feria del Cocido. Entonces, debutábamos como la primera fiesta de interés turístico internacional gastronómica de España y estábamos muy felices. Entonces, no nos llegaba Fitur ni la Casa de Galicia para presentarlo y queríamos presentar la Feria del Cocido a lo grande. Entonces contactamos contigo y nos dejaste la Casa del Pan, que yo no sabía que existía, allí en la Plaza Mayor. Llenamos la Plaza Mayor de porquiños para ese día y allí hicimos la presentación de la primera edición después de ser internacionales. Ahí la conocí, Almudena, y desde entonces pues nos ha echado una mano en todo lo que tiene que ver con el cocido. Ahora ya no tenemos que llamar al alcalde, te llamamos a ti y ya nos arreglas todo lo que haga falta en el Ayuntamiento de Madrid. Y entonces, pues que sepas que tiraremos de ti cuando nos haga falta. Muchísimas gracias. Es un honor para nosotros que un pueblo como es Madrid, la ciudad más cosmopolita de España y de las más grandes, de las más importantes del mundo, y que además está de moda, pues que nos acojáis también a los gallegos. Decías que eras una Madrid gallega. Sin duda para nosotros es un honor tenerte aquí en esta encomienda. Querido Antonio Chávez, él... que aparte de darle a la escritura y a la pintura, nosotros teníamos una deuda pendiente. La concejala de Cultura, Begoña, siempre me lo recordaba. Hay que nombrar a Antonio comendador del cocido, porque lo que hizo por la LIN no es cosa menor. El Museo do Xoguete, que todos podedes verlo ali en Liñares, se non fora por él non sería posible. Eu creo que é un dos museos do xoguete importante que nos recordan a nosa infancia. Se dades unha voltiña por ali, observaredes que hai absolutamente de case todo. Así que se non fora por Antonio Chávez, non tiríamos esa xoia. El dice que para ele é un honor ter este premio, para nós tamén é un honor que ti seas un dos premiados, porque a partir de agora pois teremos máis confianza para pedirche cousas, non máis se cadra, simplemente para que botes unha mão con esa colección e que a poidamos levar, digamos, a aquelas metas que pretendemos os de la LIN, precisamente por iso que decía o presidente, de querer sacar a cabeza e ter algo que nos faga ser pobo e non depender de ninguna cidade. Porque non dependemos de ninguna cidade, porque temos un pouquiño de todo. Pouco ás veces, pero temos casi de todo. Así que o que queira ver un mellor museo do xoguete que hai en Galicia, que veña a la LIN, ao Pazo de Liñares, un pazo do século XVII, precioso, moi ben restaurado, e que, sin dúbida, podedes pasar ali unha xornada, igual que tamén vendo marionetas, que tamén temos ali. Querido Jorge Mira, a verdade é que era unha deuda pendente que tiñamos contigo. Cando queremos algo que ten que ver con algunha cousa destas modernas, nos apelamos a Jorge Mira. Eu lembrome que cando vin que onde máis duraban de España era en Galicia, e onde máis duraban de Galicia era aquí, oye, hai que ver por que temos tantos centenarios, habrá que algo estudialo. Habrá que estudialo ca universidade, tamén, por suposto, que queremos fazer un estudo, porque os de la LIN e os da comarcas interiores, se somos os que máis duramos de Galicia, querido conselleiro, algo terá que ver a alimentación. Non se debullamos, marisco debullamos o xusto, pero cocido e churrasco debullamos máis que a ninguén. E xa sei que hai quen dice, moitos médicos din que o mellor se cadra non é moi sano, aínda que Juana Tei dice que se come moitos grelos, que é perfectamente cardiosaludable, pois se somos os que máis duramos, por algo será. Algo aí non cadra, se faz unha regla de 3 non cadra. Se somos os que máis duramos e comemos carne, a carne non pode ser mala. Así que iso é algo que Jorge botou unha mau analizando eses concellos de máis de 20.000 habitantes e nós somos os que máis lonxetividade temos. Querido Jorge, eu non che pido nada máis porque xe estamos molestando por moitas cousas. E la parte de calcular a temperatura do inferno, pois dixo que se a porterías de fútbol está aquí o gran entrenador nacional, dixo que se as porteiras de fútbol tiveran, creo que eran 10 centímetros máis de ancho e 10 centímetros máis de alto, que é pouquiño, que habría o doble de goles.
Se é o doble de goles sería moito máis entretido o fútbol, porque empatar a ceros, cando vas a un partido é como algo faltache. Que ocurre que comentéi yo a Luis e Luis nos dijo, es que a lo mejor los entrenadores no estamos de acuerdo, porque así que a lo mejor hai que proponer unha revolución para que las porterías de fútbol aumenten y en vez de quedar a 2 es que queden a 4. Y eso pues siempre será más... No se trata de como el baloncesto, pero sí por lo menos de que a lo mejor que se mueva más el marcador podría ser más interesante. Querido Jorge, moitísimas gracias. Seguiremos tirando de ti para que nos faga falta. María, sin dúbida, é un dos fichajes do presidente Rueda, que eu non tiña moito trato con ela, coñecía como conozco a tanta xente despois de ser tan bello, pero a verdade é que non tiña moito trato con ela. E sorprendeume gratamente cando empezamos a falar de cousas que necesita o noso país. Entre elas, pois, vivenda. E entre elas, infraestructuras. Os concellos que non somos nin grandes nin pequenos, temos un problema cas infraestructuras e temos un problema tamén ca vivenda. Eu sei que ela o colleu con moito cariño. En todo o que chamamos de aquí de Lalín está intentando botar unha mao. Sei que se esforza e, sobre todo, é tremendamente cariñosa connosco, porque, inda que sea para dicirnos que non, dínolo con boa cara, o cal non é pouco nos tempos que corren, porque estamos como moi exacerbados todos, e rapidamente lle falamos mal a outro. Ela con bo xeito dixe, mira, a circunvalación pode axudarche, pero facerche a toda non se pode. Caches, eu que viña que a idea, pero bueno, tranquilo que algunha solución lle buscaremos. Así que, querida conselleira, moitísimas gracias por estar hoxe aquí, por facer parte desta encomenda. Eres unha persoa moi traballadora que nos consta a todos e eres unha persoa humilde e, sobre todo, eres unha referencia para todos aqueles que tanta falta fai. Ten 4 fillos, a ver se tomamos nota. Que Galicia, o hándicap máis grande que ten Galicia é non ter fillos. É un gran problema. Hai outros problemas, hai centos de problemas, pero o problema fantásticamente grande e máis importante é a natalidade que non lle pasa a Galicia sola. E así que ele é exemplo do que hai que facer. Gracias, María, por formar parte deste elenco de comendadores de cocido. Querido Luis, obviamente non te conocía tu trayectoria, pero a ti non te conocía. Pero tenemos un amigo común. Entonces yo siempre tiro de los comendadores. A todos ellos le he pedido alguna cosa para mi pueblo. Y a uno de ellos, que se llama Rafa Luzán, y que no está aquí, y que es amigo mío, pues le dije, oye, a mí siempre me gustó en la encomienda del cocido, pues tener a alguien del mundo del deporte. Y como tú estás ahí en la federación, si echaras una mano, entonces me dice él, ¿y qué quieres? Home, eu, ¿qué quieres que te diga? ¿Qué quieres que te diga? Xa non fai falta que te diga. Bueno, pues vámonos a intentar. Lo vamos a intentar y lo consiguió. Hoy no está aquí porque está en Eslovenia y dijo que a lo mejor llegaba al cocido, pero Marité, su mujer, me dijo que no cree. Y yo tampoco lo creo, porque siempre para llegar las horas que ponía eran parecidas a las de Lugués, que llegaba 1 hora más tarde. Por lo tanto, pues, querido Luis, aunque un día vamos a comer, si hace falta lo hacemos en Madrid, que allí tenemos grandes prescriptores y sobre todo tenemos grandes restauradores gallegos, haremos un cocido de Lalín con Rafa Luzán y allí podrás con tus amigos y la gente que quieras pues disfrutar de él. Sin duda para nosotros es un honor tenerte aquí. Yo te recomendaría que el cocido hoy lo vas a probar, es un cocido para mucha gente, pero te recomendaría que si es posible algún día a la selección española para premiarla le podamos dar un cocido de Lalín. Y como hay que ser generosos, también a los contrarios le podemos dar un cocido. Eso sí, lo primero que nos toca es Argentina, ahora ya inmediatamente, pero a los contrarios le podremos dar el cocido 1 hora antes del partido. También podríamos ayudar desde ahí. Muchas gracias, Luis. Es un honor para nosotros tenerte aquí en el kilómetro cero de Galicia. La gente de Lalín es una gente humilde, pero es una gente muy generosa y sobre todo admira a sus comendadores, a la gente que hace algo por nosotros. Y tú hoy estás haciendo aquí mucho por nosotros, honrándonos con tu presencia. Muchísimas gracias, te debemos una muy grande, muy grande. Y ya para terminar,
un vecino y amigo mío, Javier Aveledo, me echó una mano para conseguir hablar con Diego González Rivas. E non foi difícil, eu dije, non me vai coller o teléfono, mándalle un mensaxe, como os lo cuento, le mandé un mensaje, Diego, soy el alcalde de Lalín, quería hablar contigo si es posible. A tal hora, pues me llamas. Lo llamé, cogí el teléfono y dije, mira, a mí me gustaría que fueras pregonero del cocido de Lalín. Es una fiesta de las más importantes de España. Llevamos 58 años haciéndolo. El primer pregonero fue Álvaro Cunqueiro y me haría ilusión que pregonaras la fiesta de Lalín, porque si alguien anda por el mundo sin parar, eres tú y nosotros somos internacional. Fiesta de interés turístico internacional. Y me dijo, déjame para pensarlo, que tengo muchas cosas que hacer los fines de semana, que no tengo ninguno libre, a ver si puedo aparcar algo y voy a Lalín. Efectivamente, aparcó una cosa importante que tenía que hacer y decidió venir a Lalín. Así que muchísimas gracias, porque desde luego ya hablaremos de ti, pero a lo largo del día, pero hoy eres la persona más importante de este pueblo después del presidente de la Xunta. Así que, porque tengo que hacerle la pelota, pero si no estuviera él delante, diría que tú eres hoy la persona más importante de nuestro ayuntamiento, porque nos honras con el pregón, y el pregonero para nosotros es muy importante, es una seña de identidad. A partir de ahora eres, como todos los comendadores, un hijo adoptivo de Lalín. Aquí siempre tenemos que daros de comer. Si pasáis por Lalín y paráis aquí, tenemos obligación de daros de comer. No al alcalde, cualquier vecino que pase por ahí. Soy comendador, vengo a comer a Lalín y hay que comer, no queda otra. Por lo tanto, como decía Naranjo, tenemos la obligación de daros por lo menos una taza de caldo. Así que Diego, que yo lo sigo por las redes, vi que estaba en Cabul. Bueno, está bastante lexos, pero había tempo. Pero despois había moita neve e non saía o avión. Manda carallo. E se non chega, bueno, temos o pregón que nos mandaron, o pregón, a copia do pregón, pois habrá que buscar que non lea. Buscarei algún insigne dos médicos que temos en carteira, e que lean, se nos queren fazer o favor de ler o pregón de Diego, porque eu xa estaba pensando nun plan B. Pero eu tamén pensei que Santa Clara, aparte de traer o bo tempo, xa estaba mirando de coller outras dúcias de ovos e marchar para Santiago para levarlle a Santa Clara para que quitara a neve de Cabul e pudera salir o avión, como así saleu, e ao final saleu de Cabul, veu dando un revirijancho tremendo, porque creo que foi a 4 ou 5 aeropuertos, e chegou a España, onte chegou a Madrid, e hoxe estaba aquí a primeira hora en Santiago. Non para, pero é que xa marcha, que dixo para Budapest, me parece. O sea, que non para un minuto, anda co seu troller, ás veces grande, ás veces pequeno, e carrexa polo mundo facendo algo tremendamente importante, sobre todo dándonos nombre á medicina galega, á medicina española, porque eres un produto autóctono e non te esquezas nunca deso, inda que operes en 142 países e chegues a operar noutros tantos, que penses que fuches formado en Galicia, formáchete na pública e defendes Galicia, e sobre todo que para nós é unha honra e un orgullo ter un persoeiro da túa dimensión como pregoeiro do cocido. E queridos amigos, espero que teñades un bo día, como digo, podedes disfrutar do bo tempo hasta as 5 da tarde, e que pasedes unha leda xornada na compañía dos vosos amigos, onde veñades comer. Un ano máis empeza a Feira do Cocido, este é o primeiro acto da Feira do Cocido, e seguiremos ao longo do día. Disfrutade do día e moitas gracias por a vosa presencia. Queda clausurado este capítulo.
tivemos suerte co tempo. Intentamos negociar con quen había que negociar para que hoxe non chovera, aínda que estes días arrollaba. Onte se deixamos que caera toda a auga que tiña que caer e hoxe, polo menos hasta media tarde, vai estar bo tempo. Así que disfrutade deles, deste bo tempo e benvidos á Lalín. Por que escollemos a Diego González Rivas non só pola súa trayectoria excepcional como referente mundial da cirurxía torácica mínimamente invasiva, o que o converte no profesional galego e español con máis proxección internacional. Operou en 142 países, case nada. E tamén polo compromiso humanitario a través da súa fundación. O doutor González Rivas simboliza, ademais, o orgullo das nosas orixes e a capacidade de Galicia para destacar desde a excelencia máis alá das nosas fronteiras. O que explica esta elección vai máis alá dos datos e das cifras. Ten que ver cunha maneira de exercer a profesión e de ser embaixador de Galicia no mundo. Por eso vai ser o pregoeiro desta 58 Feira do Cocido. Hai persoas que levan Galicia escrita nas mans e mans que non esquecen de onde veñen, aínda cando operan nos confíns do planeta. O doutor Diego González Rivas, lenda médica internacional, é unha desas personalidades que falan de excelencia, de coñecemento e de compromiso, pero tamén de raíz e de formación pública do noso país. Forxado no saber da Universidade de Santiago de Compostela, nacido da medicina galega e proxectado internacionalmente, fixo da innovación unha maneira de curar o mundo nas súas propias verbas. A cirurxía uniportal que proxecta vai máis alá das fronteiras e na que leva formados a máis de 2.000 médicos, case nada. Non é só unha técnica, é unha forma de entender a medicina desde o respeto ao corpo e a dignidade das persoas. Nese camiño sin límites, en abril do ano 25, protagonizou un feito histórico, levou a cabo a primeira cirurxía torácica transcontinental do mundo a operar a unha paciente con tumor pulmonar a 8.000 km de distancia usando o robot por Surui. Desde Galicia a Europa, a África ou a Asia, Diego González Rivas demostra coa súa fundación que a ciencia tamén pode ser xusta, que a tecnoloxía pode ser solidaria e que o talento non entende de fronteiras cando hai vocación. O seu quirófano móvil, rodando por terras afastadas, leva algo máis que a bisturís a pantallas. Leva igualdade, esperanza e humanidade. Unha honra para todos os lanienses telo aquí entre nós. Con vos, o pregoeiro da 58 Feira do Cocido. Moitas grazas. Primero de todo, grazas a todos por vir aquí, é un placer estar intentando galego, e xa empezo a pensar o poder que ten aquí Lalín, porque onte o venres eu estaba en Afganistán, o meu voo estaba cancelado, non podía voar, non había ninguna forma posible, me daban un voo para chegar hoxe a Madrid, así que imaginaos o drama que era ese, pero grazas ao poder, o conxuro de Pepe Crespo, que fixo aí un conxuro para o tempo e para que eu chegase, aquí estou. Así que moitas grazas por facer o posible. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Presidente do Parlamento de Galicia, alcalde de Lalín, conselleiros, membros da Corporación Municipal, autoridades varias, veciños e veciñas, visitantes que nos acompañades nesta festa do cocido, festa de interese turístico internacional, amigas e amigos. É para mí unha honra inmensa estar aquí hoxe neste lugar que non só é un punto no mapa, senón un espazo cheo de significado, de memoria e de identidade. Grazas ao Concello de Lalín por convidarme a compartir convosco este momento tan especial, por permitirme formar parte dunha celebración que representa como poucas o que somos como pouco. A Feira do Cocido non é só unha festa, é unha expresión colectiva, unha declaración de orgullo e unha forma de dicirlle ao mundo que somos, quen somos e como entendemos a vida. Dice moitas veces que Lalín é o kilómetro cero de Galicia. E non é unha frase vareira, aquí confluen camiños, historias e xeracións. Aquí conservanse valores que identificamos como profundamente galegos. O traballo constante, a humildade, a perseveranza, o respeto polo ben feito, principios que tamén guían o meu desempeño diario. Lalín representa esa Galicia que non necesita levantar a voz para facerse notar. A Galicia que construe día a día, con constancia, sen presa pero sen panza.
O cocido de Lalín é moito máis que un prato. É unha lección de tempo e de sabedoría. Hai carnes que precisan horas, verduras que exixen respeto polo seu punto exacto. É un caldo que se construe pouco a pouco, con paciencia e con coñecemento. Porque o cocido non se fai con presa, faise con criterio. En ese xeito de cociñar hai unha filosofía de vida. Como na vida, nada esencial se construe dun día para outro. Como no traballo ben feito, cada paso conta. Como na medicina, é preciso escoitar, observar, esperar e actuar no momento xusto. O cocido ensínanos que o verdadeiro valor está no proceso, non só no resultado final, que coidar os detalles é unha forma de respeto. Que a sabedoría non sempre está nos libros, senón tamén nas cociñas das casas, nas potas ao lume lento e nas mans de quen aprendeu a facer. E iso, esa relación co tempo, coa paciencia e co saber, é algo profundamente galego. Unha maneira de estar no mundo que converte un prato humilde nun símbolo. É unha comida compartida nun acto de celebración, encontro e pertenza. Permítame agora unha lembranza máis persoal. Na miña casa o cocido non era só comida, era un acontecemento. Facíao a miña avoa Xulia, con ese saber que non se aprende nos libros, senón na vida. Ela sabía cando había que empezar, cando había que esperar e cando todo estaba no seu punto xusto, sen presas e sen medidas exactas. Só coa experiencia dos anos. Co paso do tempo, cando ela xa non estaba, foron as miñas tías as que colleron o relevo. E o cocido seguiu sendo o mesmo, un motivo para xuntarnos, para celebrar, para compartir mesa e tempo. Un deses días nos que a casa se enchía de conversa, de risas e de familia. Para mí, o cocido foi sempre iso. Un momento de celebración, de unión e de memoria. Un recordatorio de que as cousas máis importantes da vida adoitan pasar alrededor dunha mesa, entre xente que se quere. E tal vez por iso esta festa emocioname dun xeito especial. Porque cando aquí celebramos o cocido de Lalín, non estamos falando só dun prato extraordinario, senón de todo o que representa: familia, tradición e afecto. Ao redor dunha mesa de cocido non só se comparte comida, compartes historias, lembranzas, silencios, risas. Reúnense familias, amizades e xeracións enteiras. Nun mundo cada vez máis rápido e máis individualista, esta festa recórdanos a importancia do encontro, do tempo compartido. Da comunidade. Recórdanos que unha sociedade forte se construye alrededor dos vínculos humanos. Este pregón forma parte tamén dunha longa tradición que honra profundamente a esta festa. Ao longo da historia da Feira do Cocido de Lalín, por esta atril pasaron algunhas das voces máis relevantes da cultura, da literatura e do pensamento galego e español. Foron pregoeiros personalidades tan diversas e tan significativas como Álvaro Cunqueiro, Xosé Figueira Valverde, Xosé Otero Abeledo, Laseiro, Celso Emilio Ferreiro, Eduardo Ponset ou Víctor Freixanes, entre moitos outros nomes que contribuíron a facer desta festa algo máis que unha celebración gastronómica, un verdadeiro espazo de encontro cultural e identitario. Cada un deles trouxo aquí a súa voz, a súa mirada e a súa maneira de entender Galicia e o mundo. E isto demostra que o cocido de Lalín non só alimenta o corpo, senón tamén o pensamento, a memoria colectiva e o orgullo de pertenecer a unha terra cunha riqueza cultural extraordinaria. Álvaro Cunqueiro, primeiro pregoeiro da feira, foi quen de facer algo verdadeiramente excepcional. Poñer en valor a cociña galega como feito cultural, literario e mesmo moral. Nas súas páxinas, nas que fala da nosa gastronomía como unha sabedoría transmitida, paciente e chea, de sentido. Cunqueiro lembranos que o cociñar é unha forma de contar quen somos, de ganar memoria e de respetar o tempo das cousas. Grazas a él, pratos como o cocido deixaron de ser comida para se converter tamén en relato, identidade e patrimonio compartido. Como dicía Álvaro Cunqueiro no libro A Cociña Galega, a cociña é a paisaxe posta na pota. En esa paisaxe está a nosa historia, o noso tempo e a nosa maneira de entender a vida. Formar parte hoxe desa tradición é unha honra que asumimos con humildade e con respeto. Galicia é tamén terra de emigración.
Ao longo da nosa historia, moitos galegos e galegas levaron o seu talento, o seu traballo, os seus valores a outros lugares. Ao longo da miña vida profesional, tive a oportunidade de traballar en máis de 140 países. Coñecín persoas extraordinarias, con contextos moi distintos en lugares onde o acceso á saúde é un desafío diario. Pero en todos esos lugares levo comigo Galicia. Levo na forma de tratar os meus pacientes, na maneira de entender a responsabilidade, na humildade coa que hai que exercer calquera profesión. Porque por moito que un coñeza xente no mundo, o corazón sempre sabe onde pertenece. Viaxar ensíname a aprender e adaptarme, a relativizar, pero tamén me ensina algo esencial, o valor das miñas raíces. Pódese coñecer moita xente no mundo, traballar en continentes distintos, vivir realidades moi afastadas da nosa, pero hai algo que nunca cambia, o lugar onde aprendiches quen es. E para min, ese lugar sempre foi e será a miña terra, Galicia. Desa experiencia internacional nace tamén a miña fundación, unha fundación que non traballa nun territorio concreto, senón ali onde existe necesidade. En África, en Latinoamérica, en calquer lugar do mundo onde haxa persoas sen recursos que precisan atención médica. O seu objetivo non é só operar, senón formar profesionais locais, compartir coñecemento e crear capacidade para que a atención sanitaria perdure no tempo. A Fundación nace un compromiso ético, entender que a saúde non debería depender do lugar no que un nace, nin dos recursos que tenga. A Fundación non traballa en Galicia, pero leva Galicia consigo. Leva os valores aprendidos aquí, a humanidade, a proximidade, o respeto pola persoa e a solidaridade sen alardes. Esa forma tan nosa de axudar sen facer ruido, de traballar sen buscar protagonismo. Porque ser galego non é só unha cuestión xeográfica, é unha maneira de estar no mundo. A medicina non é só técnica e innovación. Todo iso é importante, pero non suficiente. A medicina é, sobre todo, humanidade. Cada paciente é unha historia, unha familia, unha esperanza. E iso non se aprende só nos libros, nin nos quirófanos máis avanzados. Apréndese tamén na vida e nos valores cos que un medra. Como o cocido, a boa medicina require tempo, cuidado e respeto. Lalín é exemplo de como unha tradición e futuro poden camiñar xuntos. Aquí deféndese o que somos, pero tamén se aposta pola mocidade, polo talento, pola cultura e pola innovación. Unha terra que só mira ao pasado estánquase. Unha terra que se esquece as súas raíces perde o alma. Lalín demostra que se pode avanzar sen perderse. A xente nova de Lalín e de Galicia quero dirixirlle unhas palabras moi especiais. Sodes o presente e sobre todo o futuro desta terra. O voso talento, a vosa creatividade e a vosa capacidade de innovar son fundamentais para que Lalín, para que Galicia siga avanzando sen perder a súa identidade. Non teñades medo de pensar diferente, de facer as cousas de outro xeito, de cuestionar o que sempre se fixo igual. O progreso nace precisamente desa forma de abrir a mente sen esquecer nunca os valores aprendidos aquí, o esforzo, a humildade, o respecto e o compromiso cos demais. Galicia necesita xente nova preparada, comprometida e orgullosa da súa terra. Necesita ideas novas, proxectos novos e ilusión. Estou seguro de que Galicia ten todo eso para ser un lugar onde ese futuro se construa, onde a tradición e a innovación camiñen da mano. Porque non hai nada mellor maneira de honrar o que recibimos que seguir construindo aquí, con raíces fondas e coa mirada posta na mañá. Estas festas existen grazas a moitas persoas que non sempre se ven. Productores, cociñeiros e cociñeiras, asociacións, voluntarios, traballadores municipais e veciñanza. Vos sodes a verdadeira alma do cocido. Por iso, moitas grazas. Hoxe, desde Lalín, desde o kilómetro cero de Galicia, quero dicirvos algo moi sinxelo e moi sincero. Por moito que un percorra o mundo, por moito que coñeza moita xente, o corazón sempre sabe onde está a súa casa. E hoxe síntome na casa. Que viva a Feira do Cocido, que viva Lalín, que viva Galicia. Moitas grazas.
que xa non é la laína, isto que é, porque está enorme, está fermosísima, símbolo desta feira, a nosa porquiña favorita, la laína raza pura de Lalín. Mirade que bonita é, e que ben mantida a teñen, Bueno, canto pesará isto, Román? Ollo, 150 kilos, vale. Román, en canal. A ver, alcalde, canto pesará la laína? 220 kilos dio o alcalde. Se o dio o alcalde, di ben. La laína é o noso símbolo do cocido, xa sabedes que ten indulto, vale? La laína non vai formar parte do que é o cocido. Queremos vela desfilar moitas veces por Lalín. Bravo la laína! E quen veñen aquí atrás? Os preséntomolos son a escudería Fume de Carozo de Santiso. E por que están aquí? Porque o día 28 de febreiro, o último día do mes, vai ter lugar esa baixada de carrilanas en Santiso. Así que grazas por formar parte este ano por primeira vez desta feira do cocido. Espero que sea a primeira de moitas. Avante esas carrilanas! Mucha gente hay para el día que es. Yo flip. Bravas carrilanas de Santiso, 28 de febreiro, esa baixada. Grazas por vir a alegrar a feira do cocido. E xa obra e creación de Luchi Iglesias, que non faltan nunca, que xa forman parte da identidade da feira do cocido. Benvido, don Cocho, benvido. Feita con madeira de castiñeiro e este porquiño gaiteiro como do cartel do noso gran barreiro. Flamantes veñen os xinetes. Gaspar, presidente da asociación, Andrés, Carla, Paula, cabaleiros desta asociación. Que facendosos abren o que vai ser esta gran carroza que ides quedar abraiados. Aquí ven o mula, co carro e Andrés que vai levando pois os codesos e os vimbios que teñen moito que ver coa temática desta carroza que xa estamos vindo entrar. Aquí estamos, cabaleiros de Lalín, con esta vimbieira na que van atando, na que van cortando estos vimbios. Fixadevos ben, leva os mouchos, as curuxas. Esta vimbieira pois xa nos anuncia que esta carroza é unha cestería tradicional. Aquí vemos o oficio de facer os cestos
disfraces, pero meses tamén de ensayar. Sempre nos tempos libres, aproveitando para quedar todos xuntos, e son moitísimos, numerosísimos, máis de 100. Dende Pontevedra, Cor Café, esta comparsa que nunca falta aquí, na Feira do Cocido de Lalín. O Xuego, Manolo, Nogueira, Claudio, Peniña, cantos cartos se perdían ou se gañaban co xuego. Pero nunha casa, nun fogar galego, estaban tamén na mesma planta, na mesma casa, as cortes, os animais. Por qué? Porque tamén nos daban calor. Mais ni menos. Forte aplauso para recibidos.
carros, serrando aquí nos troncos, vemos aí esos serróns, van Diego e David, abaixo José, Emilio, Javier e Jaime, mirade como van, como van, pois serrando esas madeiras, como se facía antes. Despois, a madeira dábaselle forma para transformala en útiles para o fogar ou para o traballo. Vemos a grave para plantar no millo, que vai encima dun auténtico carro dos que xa non queda. Levan tamén un medio ferrado, suelas para as zocas, estadullos dos carros, os tablóns de madeira que podedes ver aí, xusto abaixo, no medio, para ser traballados. Teñen aquí, xusto diante do escenario, unha auténtica máquina de facer os chourizos como se facían antes. ¡Bravo! Ano tras ano van cambiando a súa temática. Este ano, como vemos, pues replican todo o que acontece nun hotel dende a red. Chámaselle diferente dependendo de onde estemos. De onde son eu, decimos a cociña de ferro. Eran os fachos os que alumeaban as casas. Vemos que aquí diante veñe replicando o cartel de Barreiro, facendo que viva este cartel, gaiteiros e pandeirairas, Sarai, Álvaro, Martín e Xavi. Forte aplauso para eles. Vemos o pote, vemos os grelos. E aquí chega agora, que xa vemos nas cores, que queren representar as cores do traxe galego, ese negro, ese vermello, ese porquiño que é comendador do cocido tamén nesta carroza da parroquia de Sello. Van cosendo diante, Laura fai no man, Carmen coa máquina máis antiga, Ana vai coa plancha de carbón, Isa vai coa máquina de coser de pedal, como se facía antes, ata que chegou a electricidade, que falaremos diso a continuación, que xa había ese pedal eléctrico que iba enchufado. Temos atrás, mirade o que ven atrás, por eso vos pido, por favor, que non perdades detalle desta carroza. Ven o transformador da luz, e ven esta turbina de madeira feita por eles, que move a auga, coa forza da auga. Esta auga é transportada e dá forza para que se ilumine esta luz que estamos a participar e a poñer cor e alegría. Escena baile de Lalín. Forte aplauso para eles e para elas. Meniños e meniñas,